En Porto do Son, a Policía Autonómica imputa como presunto autor dun incendio forestal o fogueteiro das festas de Queiruga. Axentes da Xefatura da Policía Autonómica en Santiago informaron oxe da imputación dun home como presunto autor dun incendio forestal no Concello de Porto do Son. O lume tivo lugar o pasado 26 de xullo no lugar de Nadelas na parroquia de Queiruga e afectou unha superficie de 3.800 metros cadrados de monte raso. Realizadas as investigacións necesarias, os xexentes comprobaron que o orixe do incendio foi causado polo lanzamento negligente de bombas de palenque. A rápida intervención dos medios de extinción do Distrito 3 da Xunta de Galicia impediron que o lume tivese maiores dimensións. Polos feitos, instruíronse dirigencias que foron remitidas ao xulgado de primeira instancia e instrucción en funcións de garda de Noia. Durante este ano, os xentes autonómicos investigaron un total de 36 persoas como presuntas autoras de incendios forestais.